Xosé Manuel Pérez Bouza anunció esta tarde su candidatura a encabezar la lista de Compromiso por Galicia en Ourense. Que é momento de dar un paso frente, que é momento de dar a cara, que é o momento de que todos aqueles que rexeitamos esas políticas que están empobrecendo a cidadanía, que lle están recortando dereitos, políticas postas en marcha por os gobernos do Partido Popular en Madrid e en Galicia, nos poñamos ao frente de proxectos políticos que, entre outras obxectivos, ten o de cambiar esas políticas por outras que vayan en beneficio dos intereses das maiorías sociais. De ser elegido, Pérez Bouza se compromete a seguir la línea de trabajo que mantuvo como senador y a no pasar más de 2 legislaturas en el Parlamento. También anunció alguna de sus primeras propuestas. Unha das primeiras propostas que eu levaría ao Parlamento galego se os cidadáns de Ourense me elixen para representalos sería unha baixada de soldo e, ademais, soldos sin trampa. Non pode ser que os deputados galegos estén cobrando máis por dietas que non cotizan por IRPF que por soldo. E esa situación está sendo consentida por os deputados do Partido Popular, por os deputados do Partido Socialista e por os deputados do BNG.